Engadir en canto ao que sería un pouco, baixo o noso punto de vista, o funcionamento dos amigos e amigas de Manuel María, amigos e amigas da Fundación, algunhas cuestións. En primeiro lugar, que a nosa pretensión é que este sexa o elemento participativo da Fundación. Case non debera nin decilo, pero a verdade sempre creo que é moito mellor. Manuel María non era un gran entusiasta das fundacións. En primeiro lugar, porque as fundacións teñen unha forma de funcionamento que non é moi participada. Sabedes que se gobernan por padroados, e os padroados son moi restrictos. Nós non podemos concebir un proxecto vinculado a Manuel María con 5, 6, 7 ou unha dúcia de persoas ao seu fronte que simplemente, celebren un xantar ao ano en honra de Manuel. Polo tanto, insisto, non podíamos concebir un proxecto sin pensar nun ámbito de participación importante, moi importante e fundamental. E pareceunos que esta era a mellor maneira. De maneira que nós quixeramos, e a ver se somos capaces, que os amigos e amigas de Manuel María funcionasen como unha especie de asamblea do propio padroado que non está recollido, nin pode ser recollido en ningures, porque non hai figura xurídica para iso. Quixeramos que, cando menos, nos reuniramos unha vez ao ano, nós trasladaríamos todo o traballo que se fixese nesa anualidade, as propostas para o seguinte, pero, sobre todo, recibiríamos de moi bon gra todas as aportacións que desde os amigos e amigas de Manuel María se fixese. E mesmo houbese unha representación no padroado dese conxunto de persoas que é, digamos, a forma legal que nos lle queremos dar. Por lo tanto, en principio, creo que para o primeiro ano é moito mellor, e logo, en todo caso, veríamos, en principio non pretendemos levantar ningunha estrutura burocrática máis, ningunha legalización en fin, para o funcionamento. Nos dispomos da Fundación e todas aquelas persoas que queiran participar teñen aquí o seu espazo, sen ningún tipo de problema. Por lo tanto, non é tanto erguer unha nova estrutura burocrática, senón dar e recibir, ofrecer desde a Fundación todo o que poidamos ofrecer, recibir todo o que nos sexa asumível das vosas propostas e, nun primeiro momento, nos centrármonos no que é o obxectivo agora mesmo central noso, a adquisición da casa e conversión en casa-museo. A participación, como pode ser? Pois, nós comentámolo. Quizáis deber aclarar previamente que actualmente o padroado da Fundación é moi restricto e así o fixemos moi intencionadamente, porque para os aspectos burocráticos de posta en marcha é unha complicación dispor de moita xente e hai quórums necesarios e demais. É moito máis se mete institucións que, como moito, colaboran económicamente, pero que logo teñen un escaso interese na marcha diaria da Fundación. Polo tanto, prescindimos de todo iso e actualmente constituímos o padroado Saleta Goi, a presidenta, Xosé Antón Fernández, xa lles decía antes, sobriño de Manuel María, e eu mesmo como secretario. Lóxicamente, isto non vai ser o padroado da Fundación. Decíalles antes que hoxe entendemos que iniciamos unha nova fase. Por lo tanto, este padroado ampliarase inmediatamente en canto coñezamos os apoios que imos recibindo das institucións e a vontade ou non das institucións, independentemente do apoio, de querer estar, de querer pertencer a ese padroado ou non, e, ademais, de determinadas persoas, en fin, sempre vinculadas a Manuel María ou estudosos, en fin, e persoas tamén que aporten o seu traballo e as súas iniciativas, pero sempre, ao mesmo tempo, contando con, digamos, unha base de persoas que, en fin, para nós é irrenunciable porque Saleta sempre o di e entón vou non dicir eu no seu nome. Cando nós
temos que tomar algunha decisión, o primeiro que nos preguntamos que faría Manuel María neste caso. Polo tanto, tomamos aquela decisión que nos parece máis acorde co seu espírito. Polo tanto, neste caso non temos ningunha dúbida. Isto ten que ser unha cousa de todos, aberta, absolutamente aberta. A colaboración pois pode ser, en fin, cada quen o que queira. No ámbito profesional hai persoas que, en fin, xa o están facendo e xa se nos ofreceron a colaborar pois, en determinados aspectos profesionais. No plano documental, porque moitos e moitas de vós dispoñedes dunha fotografía, dunha tarxeta, dunha carta, dun vídeo, en fin, dun audio, dunha conferencia, en fin, de calquer cousa que teña que ver con Manuel María, a nós interésanos, aínda que nesta fase, en fin, se son obxectos que ocupan moito, nós temos dificultades, porque, obviamente, mentres que esa casa non se converte en casa museo, pois, pero estamos traballando niso e é un aspecto importante. E logo tamén, como non, o aspecto económico. E aí nós queríamos facer unha aclaración, porque o que queremos é que todo o mundo se sinta absolutamente cómodo na colaboración que faga. Co cal, puxemos como referencia, e únicamente como referencia, unha cuota de 5 euros mensuais. Pero que, insistímolo, e ademais nos papéis que a continuación vos van entregar, non, xa os entregastes. Bueno, xa os entregastes. Bueno, pois xa o puxemos mesmo por escrito porque non quixeramos que ninguén, en fin, se sinta incómodo porque si pode ou non pode. Aquí a colaboración que se pide é a que cada un quere e pode dar. Puxemos esa cuota de referencia. Quen non queira poñer ninguna cuota non pasa absolutamente nada, e quen queira poñer o dobre, o triple ou cuádruple, pois benvido será. E quen queira combinar aportacións documentais, aportacións económicas e profesionais, excelente, e quen queira vir únicamente a unha reunión anual a decirnos que o facemos regular e que podíamos facelo mellor, pois benvido sexa. Por lo tanto, únicamente puxemos iso aí, quen queira, en fin, quen queira acomodarse a iso xa non pon nada, quen queira facer algunha salvedade a iso, pois anoto aí abaixo e nada máis. Ben, decirvos que non vos preocupedes en canto a número de conta, que sabemos que non andamos cos números de conta, non pasa nada, porque logo xa nos poñeríamos en contacto con vos para que o pasarades. Ben, remato con unha cuestión. En fin, para o inicio, nos consideramos que é necesario que as amigas e amigos de Manuel María, en fin, teñan unha persoa de referencia, unha persoa que, de alguna maneira, integrándose no padroado conxuntamente coas que xa estamos e o que habrá que ampliar máis ou menos de inmediato, pois teña informado, faga todos os traballos de xestión que son necesarios en este tipo de iniciativas, que coordene de alguna forma teña informado a todas aquelas persoas que teñan interese en Manuel María. Decirvos que neste sentido nos falamos con Manuel López Foxo, que tamén está aquí presente, e pensamos nel porque, ademais de ser unha persoa moi coñecedora e admiradora de Manuel María, por certo, vai publicar de forma máis ou menos inmediata un traballo sobre Manuel María, bueno, pois, ademais diso, pois ten unha experiencia no traballo organizativo que é moi de apreciar para este tipo de cuestións. E, polo tanto, inicialmente, se non tedes inconvinte, pois sería ele un pouco a persoa de referencia para este tipo de cuestión. Dentro, en fin, imos seguir con unha pequena presentación da página web do libro e logo teredes vos a oportunidade de opinar sobre isto.